Nostálxicas das despedidas, reintegracionistas da lírica, lectores estivais, vigueses e outras almas lusitanas na Coruña, fans das letras de Antonio Zambuxo, poetas dos 80, sibaritas do verso, devoradores de páxinas, tendentes á última hora, escapadas das avaliacións, celebrantes das notas, espíritos galaico-portugueses, resistentes ás praias, apegadas ás pantallas, letra diferidos, veciñas da Agra do Orzán, visitantes de outras áreas, habituais, curiosas, amigos e amigas. Benvidos, benvidas á última sesión do curso máis complicado que xa está a superar Poetas de Inversos. Unha 12ª edición que comezaba alá en outubro xa de xeito presencial e que atravesaba todo tipo de restricións de capacidade, distancia social, etcétera. Mesmo a sesión de marzo, con estes mesmos convidados, se vía na obriga de atrasar a súa celebración ao non poder a propia María Rosario cruzar ata entón pechada fronteira portuguesa para acompañarnos. Final e felizmente, estes obstáculos foron salvándose, así como a palabra nunca deixa de se abrir camiño mesmo en medio das adversidades. A mellor poesía de Galicia e de fóra dela, nas voces dos seus autores e autoras, segue a facérsenos necesaria, quizais especialmente en tempos tan incertos. Poesía bálsamo e consolo, poesía asideiro e esperanza. En Poetas de Inversos sempre volvemos e teimamos na presenza de voces portuguesas, irmás no verbo dunha mesma lingua, espellos do outro lado. Non podían faltar. Xavier e María do Rosario percorreron longas vías para chegar ata aquí. Sementaron e colleitaron con fruición todo un camiño florido de froitos. Ambos naceron xunto ao mar, aínda que en costas opostas desta península que os une. Ambos cursaron filoloxía nas universidades das capitais deses dous estados que acolle a península, el en Madrid e ela na Universidade Clásica de Lisboa, manténdose ambos inmersos entre varias linguas, o castelán, o catalán e o galego no caso del, o portugués, o inglés e o francés no que respecta a ela. E compartindo, ademais, os dous unha amante, a lingua italiana. Os dous experimentaron o oficio da docencia na secundaria, os dous viaxaron coa súa literatura, os dous se deixaron seducir tamén por outros xéneros literarios, pero ambos se senten, por enriba de todo, poetas, ata seren recoñecidos como dúas das voces máis consagradas da poesía galega e portuguesa respectivamente. Premiados, traducidos, o seu sabio oficio é palpable no ritmo e fondura dos seus versos. Pero como comecemos polo que naceu nin máis nin menos ca en Tarragona, onde estaba destinado o seu avó, en 1945, e fillo de feito dunha nai catalá e un proxenitor con raíces na Mariña luguesa. Xavier Rodríguez Baixeras medra nun contexto familiar trilingüe, en contacto co catalán, co castelán e o galego. E axiña se traslada coa familia primeiro a Ribadeo e máis tarde a Segovia para facer logo os seus estudios universitarios entre Valladolid e Madrid. Naquela capital de España de finais dos 60 retoma Xavier o contacto coa galeguidade alí asentada, dende Ben Cho Sei a Reimundo Patiño. Nos 70 múdase á nosa cidade, a Coruña, onde se estreará como profesor no Instituto Rafael Puga Ramón. Ao aprobar as oposicións, exerce durante varios anos en Palma de Mallorca e dende o ano 77 reside xa en Vigo, a pesar das constantes visitas á casa familiar de Nois, en Foz, e mesmo dos 4 anos que, xa xubilado, viviu a experiencia de residir en Salvador de Bahía. Pero fora naqueles últimos anos 70 nos que fixera piña con escritores e intelectuais da área de Vigo e non só. Xosé María Álvarez Cáccamo, Ramiro Fonte ou Miguel Anxo Fernán Vello, entre outros. E comeza a publicar libros en galego e a botar a andar a súa prolífica carreira de tradutor, pasando para o galego voces catalás, italianas e portuguesas e traducindo tamén autores galegos e galegas ao castelán e catalán. Entre uns e outros nomes, como Lampedusa, Pavese, Buzzati, Pirandello, Manzoni, Cunqueiro, Méndez Ferrín, Cardoso Pires, Carlos de Oliveira, Lidia Jorge, Elia Correia, Blai Bonet, Ramiro Fonte ou Joan Alcover. A súa presenza faise reiterada en eventos literarios, lecturas, conferencias, encontros e festivais. Tamén en revistas e antoloxías. Paralelamente, tira do prelo algunhas obras ensaísticas, tanto as que se centran na poesía como as que abordan a súa experiencia brasileira, pasando pola dedicada ao seu irmán, o afamado artista plástico Rafael Baixeras, ou na que trata con auténtica delicadeza un dos seus temas favoritos, a culinaria. Tamén colaborou en dicionarios e publicou edicións críticas, sobre todo ocupándose de autores como Rosalía, Curros ou Álvarez Blázquez. Pero a súa máis extensa e celebrada obra é como poeta, a que se inaugurou en galego en 1981 con Fentos no mar. Seguiríanlle en 1985 Lembranza do Areal. 2 anos máis tarde, Anos de viaxe inclúe os anteriores máis Os celestes faiados e A gándara da noite. Nos 90 chegan Visitantes, Nadador e Beira Norte e, na primeira década do milenio, Eclipse, Francesca e O pan da tarde. Os seus últimos poemarios publicados son Luz extinta, que é de 2015, e O bosque sen saída, que saíu aínda o pasado ano. Por eles ten levado premios como o da crítica española en dúas ocasións, o González Garcés, o da crítica de Galicia, o Losada Diéguez, o de Afundación, o Cidade de Ourense ou a homenaxe ao escritor na súa terra da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega. Xa estabamos desexando dende hai tempo escoitalo, pero a espera, sen dúbida, merecerá a pena. Xavier Rodríguez Baixeras. Moi ben, Xavier. Moi ben. Aquí. Moitas gracias, Yolanda, polas túas palabras, e que xa che digo que me encanta ben que te explicas. Estou aquí moi contento, fólgome moito de estar con vos aquí na Coruña, xa hai tempo que non viña por aquí, pero sempre que veño, pois veño con moito placer, e estar tan ben acompañado pola grande poeta portuguesa María do Rosario Pedreira. Ben, espiguei, escolmei algúns poemas da miña obra, espero, en fin, levalo a cabo esta lectura o máis mellor posible. Non vou ler poemas das primeiras épocas, pero tal vez de épocas que eu considero máis, diríamos, un tanto máis intensas, pero eso nunca se sabe. Os visitantes. Envoltos nunha chuvia longamente esperada, polo vello portón da noitecida eran un fruto máis de agosto a quen os cans ladraban enchoupados, brillantes. Que toda esta sorpresa, pensei, que agora irrompe solícita na casa, dure máis do que a chuvia, que se manteña fresca como un campo lameiro ou como a sombra clara dalgún verao feliz onde prendeu a erva. Que a hora se demore do silencio sen fin, que os meus fillos molestos non procuren os colos cando un perfume dea sinais de se extinguir e se apague o rubor deste primeiro encontro nos rostros pensativos que se afastan de min polo alto mar de Ortigas, emblema do meu horto. Sós. Estamos aquí sós, no corazón do frío. Tentamos os aromas que a neve nos sepulta. Dos nosos corpos nus despréndense regatos de sol e bolboretas que se abrasan nocturnas, e ventos que nos levan por un mesmo camiño. Dicimos as palabras que milagrosamente dun fondo me arrebatan o teu pasado escuro, e mesmo o que hai en min, apenas xa pasado, no que imprimir o musgo tecido nas caricias doutras noites lontanas que non han de voltar ao corazón do frío onde non teño casa nin leito e me procuro nos teus ollos furtivos. Este poema escribino, bueno, recordando o nacemento dun irmao na mesma casa. Chámase Fillo da Sombra. Hai un tempo que escoito como voces, portas batendo no sobrado, voces consumidas de febre. Como portas que baten con asaño, xa moi altas, ardentes. Non sei cando comezaron a vir, de que recóndita lagoa desmaiadas as voces suplicantes, auga morna, e logo xa difusas, que me collen deitado sobre o chao, que me estremecen, non me deixan dormir. E desde un tempo ouzo pasos que veñen desas portas, escoito pasos vivos e trementes de alguén que leva un peso enriba no sobrado. Para que levarán tanta auga se hai lagoas? Por que durmo no chao? Estendo os brazos. Até as malla das tebras me persigo por quebradas, por grutas, firo os pés nas praias pedregosas. Non encontro máis centro que o pracer do remorso. Derrúbame a sarabia, algún viño ruín, un vendaval de enlouquecidas follas. Quen me chama? Quen prende a luz? Emerxo entre as ortigas. Esfrego os ollos. Sinto que me din como unha sombra. Tes un novo irmão. Eso entón adormezo. Sumido nos teus anos. Sumido nos teus anos. Na túa febre densa, ouves chover ao lonxe, por onde dous rapaces louros, esborrallados, camiñan na fervenza do mar alto de inverno contra espumas voraces. Camiñan abrazados, perseguen os seus gritos, mais logo se separan, porfían, arremeten. Ao se bater, desangran os bosques infinitos. Ao se deixar, aplacan as sombras e as someten. A rúa está deserta. Se cadra ha de chover toda a noite. E o vento, doente como un can, ouvea nunha torre sen reloxos, parada. É un resoar de pasos e alguén que pode ver na fonda escuridade e que con voz quebrada achega o seu alento, a súa dor de irmão. Miña filla viaxando. Aina, tal vez o máis gostoso de viver sexa non acougares por medo a unha partida. Non durmir esa noite, ter medo de ti mesma, pero tamén da xente perigosa e altiva. Abandonalo todo no corredor dun tren. Con rancor nunca, nunca te sintas perseguida. E nas salas de espera ouvir quebrar as ondas doutro mar e mudar de horizonte cada día. Sentir a fermosura da distancia, a profunda tristeza dunha lámpada na noite, o gozo desa cidade inmensa que te arrastra e deslumbra. Non disolverte máis, voltar para buscarte nas ruelas nocturnas e nas praias da alba, e de tanto voltar xa non ser a de antes. Era o vento o que empurraba. Este poema chámase As pedras. Era o vento o que empurraba o seu clamor. Non me preguntastes. Cando os pais lle arrincaron a casa do lugar e pedra a pedra levárona para unha vila de inverno. O vento toda a noite, a súa garganta traducindo o que o pai lle dicía. Quedaron pedras polo camiño. E el, tú tamén, pai. Ao mediodía, os barcos repousan no sul. As aves dormen escintilantes. A nai, moi branca, os ollos modulando o baleiro. A casa prometida nunca terá fin, nunca. E ela sábeo. Cando o vento, ruxindo, volte de novo, como atopar o que o pai lle dicía? Como ler no delirio? Pero el debe procurar no escuro as pedras esparexidas e ir erguendo o valado, non contra o vento, contra todo iso. Na porta desa casa recoñezo a soleira onde xoguei co neno, o fume dos motores, o pan da tarde, un brillo, pouco máis. Todo o que incorporei á miña vida, se daquela chegou ou non chegou, se caíu nunhas fauces tenebrosas ou ben iluminadas, é algo que non sei, que xa esquecín. Ao lembrar o que soño, claro sosego invade unha noite convulsa. Un aroma ferinte e unha aguda silueta. A tarde, de perfil, casi me alcanza. O amor morto. Este poema escribino así medio en portugués. O amor morto. O amor morto, algún día, pode dar unha erva tão doce e sumarenta como o beijo inicial. A remota caricia silente, residual, talvez voltar sen dor, agradecida serva. O que fora traición pode ser lealdade, que se regula na conquistada indiferenza. A suspicacia acaba no real que dispensa o retorno dun soño condenado á saudade. Na chaga que inflamou o cego mediodía, provoca aquela arallen un tenue calafrío e deita lisonjeira, teimada, vellos ais. Non há sosego algún que ao tempo não sorría. Rumor que não enrole seu lacerante fío. Beijo que não rebente como unha erva máis. Estou acabando e vou ler un poema do que é o protagonista é Anguía, tamén Enguía, tamén Eiroa, tamén Eiró, en fin, moitos nomes que receben na nosa terra esta criatura singular. Hai unha extraña dor en certas criaturas, unha dor de orixe inaccesíbel para quen dorme ou vela. Hai unha dor no peito, como unha contorsón exasperada, e un gran berro abafado, unha ansia retida entre lamas. Hai un amor que, mesmo incógnito, procura o seu cumprimento na aventura oceánica. Unha soidade innata, impetuoso amor polo quimérico, polo fatal, polo que aínda soa e conmove. Amor esvaradizo e ondulante, que desliza esquivando os bordos xa difusos, mais repentinos do poema. Amor a ninguén declarado, rebuldeiro na súa epifanía e na súa eclipse. E mesmo obtida, atención ás espiñas pezoñentas e aos negros pontos dos seus ollos que rexeitan a luz. Tan logo esta a fire, xa é inatinxíbel. É corpo alleo, exánime, apenas apto para ser rillado polo fastío de quen a contempla no fondal dun balde. Amor que se expande no esquecemento, no xa non ser, na audacia inútil e irredenta, nun candor de saín. Nós tamén, abandonados a un sopor de fauno, soñamos denso argazo e degoiramos a navegación por augas nunca usadas. E mesmo escoitamos o gran silencio fecundante da sombra. E moito obrigado pola vosa atención. Ben, viaxemos agora cara ao sur para situarnos, quen o dera, en Lisboa. Alí naceu en 1959 María do Rosario Pedreira. Na Universidade Clásica de Lisboa licenciouse en Linguas e Literaturas Modernas pola rama de Estudos Franceses e Ingleses. Formación que completou co curso de Lingua e Cultura do Instituto Italiano, chegando a cursar un ano en Perugia grazas a unha bolsa do goberno italiano. Durante 5 anos da década dos 80 exerceu a docencia e, aínda que non chegou a retomala, ese contacto coa rapazada foi a que a motivou a escribir, primeiramente dirixíndose a dito lectorado xuvenil. Fíxoo, de feito, con dúas coleccións adaptadas á televisión que venderon preto dun millón de exemplares: O Clube das Xaves e o Detective Maravillas. En 1996 publicou o seu primeiro libro de poesía, A casa e o xeiro dos libros, e continuou tirando do prelo unha novela, contos dispersos en revistas, crónicas, unha biografía de Amália Rodrigues para crianzas, pero sobre todo poesía, construindo unha obra de grande prestixio e consenso crítico. Mais en 1987 iniciara a súa carreira no mundo da edición ata chegar a constituír probablemente a máis mediática editora portuguesa, responsable editorial no Grupo Leya. Os seus primeiros pasos na edición comezaron pola divulgación científica, para impulsar máis tarde o xurdimento de figuras literarias tan destacadas en Portugal como Xosé Luís Peixoto ou Valter Hugo Mãe, por mencionar dous que precisamente pasaron por as táboas deste escenario e deste ciclo. Á vez publica artigos de prensa de xeito regular e mantén o blog sobre libros e edición Horas Extraordinarias, que alimenta case diariamente desde 2010. Tamén é autora de letras para fados ou para artistas contemporáneos como Antonio Zambujo, para dicir un dos da miña preferencia, entre outros. Traducida a varias linguas e con volumes individuais publicados en diversos países, a súa obra aparece recollida en revistas e antoloxías nacionais e internacionais. Participou tamén, pois, en numerosos encontros de escritores en Portugal e no estranxeiro, e pola poesía reunida, que recolle os seus até a data 4 poemarios publicados, obtivo en 2012 o premio da Fundación Inês de Castro. Vai ser un gusto poder escoitar este serán para pechar a 12ª edición de Poetas de Inversos a María do Rosario Pedreira. Boa tarde a todos. Queria começar por agradecer o convite da Yolanda Castanho e as suas palavras de apresentação, dizer que estou muito contente por estar na Corunha, nesta sessão da Poeta de Inversos e por partilhar este cenário com o poeta Xavier Baixeras, que disse um poema em português que gostei muito. Vou então começar por ler poemas dos meus vários poemários da poesia reunida. Arte poética. Num romance, uma chávena é apenas uma chávena, que pode derramar café sobre um poema, se o poeta, bem entendido, for o personagem. Num poema, mesmo manchado de café, a chávena é certamente a concha de uma mão por onde eu bebo o mundo em maravilha, se tu, bem entendido, fores o poeta. No nosso romance, não sou sempre eu quem leva as chávenas para a mesa, a que nos sentamos à noite, de mãos dadas, a dizer que a lata do café chegou ao fim, mas a pensar que a vida é que já vai bastante adiantada para os livros todos que ainda pensamos ler. No meu poema, Não precisamos de café para nos mantermos acordados. A minha boca está sempre na concha da tua mão. Todos os dias há páginas nos teus olhos. Escreve-se a vida sem nunca envelhecermos. Vem ver-me antes que eu morra de amor. O sangue arrefece dentro do meu corpo e as rosas desbotam nas minhas mãos. Da minha cama ouço a tempestade nos continentes e já quis partir, deixar que o vento levasse a minha mala por aí. Fiz planos de correr o mundo para te esquecer, mas nunca abri a porta. Vem ver-me enquanto não morro, mas vem de noite. A luz sublinha a agonia de um rosto e quero que me recordes como eu podia ter sido. Da minha cama vejo o sol tatuar as costas do meu país e já sonhei que o perseguia, que desenhava o teu nome no veludo da areia e sentia a vida pulsar nessa palavra como um músculo tenso escondido sob a pele. Mas depois acordava e não ia. Vem ver-me antes que morra, mas vem depressa. Os livros resvalam-me do colo e o bolor avança sobre a roupa. Da minha cama sinto o perfume das folhas tombadas nos caminhos. O outono chegou e o quarto ficou tão frio de repente e tu sem vires. Agora quero deitar-me no tapete de musgo do jardim e ouvir bater o coração da terra no meu peito. Os vermes alimentam-se dos sonhos de quem morre. E tu não vens. Na tua boca cantou subitamente uma voz. E ao dizeres o meu nome na rede de um abraço, o rio que outrora bordava o campo emudeceu com as suas pedras lisas. Então foi possível ouvir o vento soprar nas asas das borboletas e os lagartos recolherem-se nos veios dos muros e o sol ferir-se nos espinhos das roseiras. Sobre a colina quente passou uma nuvem e uma ave poisou perplexa no fio do horizonte. Por um instante, o dia mostrou as suas pálpebras tristes e na brancura cega de esse entardecer, a tua mão escorregou pela inclinação do sol e veio contar as sombras no meu decote. São assim as mais pequenas histórias do mundo. Ainda bem que não morri de todas as vezes que quis morrer, que não saltei da ponte, nem enchi os pulsos de sangue, nem me deitei à linha lá longe. Ainda bem que não atei a corda à viga do teto, nem comprei na farmácia com receita fingida uma dose de sono eterno. Ainda bem que tive medo das facas, das alturas, mas sobretudo de não morrer completamente e ficar para aí, ainda mais perdida do que antes, a olhar sem ver. Ainda bem que o teto foi sempre demasiado alto e eu, ridiculamente pequena para a morte. Se tivesse morrido de uma dessas vezes, não ouviria agora a tua voz a chamar-me. Enquanto escrevo este poema, que pode não parecer, mas é um poema de amor. Lê. São estes os nomes das coisas que deixaste. Eu, livros, o teu perfume espalhado pelo quarto, sonhos pela metade e dor em dobro, beijos por todo o corpo, como cortes profundos que nunca vão sarar. E livros, saudade, a chave de uma casa que nunca foi a nossa, um roupão de flanela azul que tenho vestido enquanto faço esta lista. Livros, risos que não consigo arrumar e raiva, um vaso de orquídeas que amavas tanto sem o saber porquê e que talvez por isso não voltei a regar. E livros, a cama desfeita por tantos dias, uma carta sobre a tua almofada e tanto desgosto, tanta solidão. E numa gaveta, dois bilhetes para um filme de amor que não viste comigo e mais livros. E também uma camisa desbotada com que durmo de noite para estar mais perto de ti. E por todo o lado, livros, tantos livros, tantas palavras que nunca me disseste antes da carta que escreveste nessa manhã. E eu que ainda acredito que vais voltar, que voltas, mesmo que seja só pelos teus livros. Fado. Dizem os ventos que as marés não dormem esta noite. Estou assustada à espera que regresses. As ondas já engoliram a praia mais pequena e entornaram algas nos vasos da varanda. E na cidade, conta-se que as praças acoitaram à tarde dezenas de gaivotas que perseguiram os pombos e os morderam. A lareira crepita lentamente. O pão ainda está morno à tua mesa, mas a água já ferveu 3 vezes para o caldo e em casa a luz fraqueja. Não tarda que se apague e tu não tardes, que eu fiz um bolo de ervas com canela e há compota de ameixas e suspiros e um cobertor de lã na cama e eu estou assustada. A lua está apenas por metade. A terra treme. E eu tremo, com medo que não voltes. O meu mundo tem estado à tua espera. Mas não há flores nas jarras, nem velas sobre a mesa, nem retratos escondidos no fundo das gavetas. Sei que um poema se escreveria entre nós dois, mas não comprei o vinho, não mudei os lençóis, não perfumei o decote do vestido. Se ouço falar de ti, comove-me o teu nome, mas nem pensar em suspirá-lo ao teu ouvido. Se me dizem que vens, o corpo é uma fogueira. Estalam-me brasas no peito desvairadas e respiro com a violência de um incêndio. Mas parto antes de saber como seria. Não me perguntes, porque se mata o sol na lâmina dos dias e o meu mundo continua à tua espera. Houve sempre coisas de esgalha nas paisagens e amores imperfeitos. Deus tem as mãos grandes. Onde quer que o encontres, escrito, rasgado ou desenhado, na areia, no papel, na casca de uma árvore, na pele de um muro, no ar que atravessar de repente a tua voz, é teu para sempre o meu nome. Pudesse eu morrer hoje como tu me morreste nessa noite, e deitar-me na terra, e ter uma cama de pedra branca e um cobertor de estrelas, e não ouvir senão o rumor das ervas que despontam de noite, e os passos diminutos dos insetos, e o canto do vento nos ciprestes. E não ter medo das sombras, nem das aves negras nos meus braços de mármore, nem de te ter perdido. Não ter medo de nada. Pudesse eu fechar os olhos neste instante e esquecer-me de tudo. Das tuas mãos tão frias quando estendi as minhas nessa noite. De não teres dito a única palavra que me faria salvar-te, mesmo deixando que eu perguntasse tudo. De teres insultado a vida e chamado pela morte para me mostrares que o teu corpo já tinha desistido, que ias matar-te em mim e que era tarde para eu pensar em devolver-te os dias que roubara. Pudesse eu cair num sono gelado como o teu e deixar de sentir a dor incomparável de te ver acordado em tudo o que escrevi. Porque foi pelo poema que me amaste. O poema foi sempre o que valeu a pena, ou mais, eram os gestos que não cabiam nas mãos, os morangos a que o verão obrigou. E pudesse eu deixar de escrever nesta manhã. O dia treme na linha dos telhados. A vida hesita tanto, e pudesse eu morrer, mas ouço-te a respirar no meu poema. E para terminar, vou ler um texto que não pertence à poesia reunida e que é um texto que eu escrevi a propósito de uma notícia que saiu num jornal durante a guerra da Síria sobre o facto de haver cada vez mais crianças que caminhavam sozinhas e que chegavam sozinhas aos campos de refugiados. Mãe, oxalá eu nunca tivesse largado a tua mão. Com o menino ao colo, fez-se a estrada maior do que o meu desespero. Amarrotou-se de velho o meu coração tão claro. Eu tinha 14 anos antes do estrondo, 14 anos e meio antes do teu grito, 15 anos cumpridos quando afastei o véu dos meus cabelos. Se me dizias sempre que não fosse para longe, porque pediam o contrário os teus olhos parados. Ainda por cima, mãe, chegar ao campo foi como bater a uma porta cansada. 1000 tendas que eram velas remendadas, barcos para ficar de novo pelo caminho. Trouxeram-nos mantas cheias de perguntas. Tentaram-me com doces para me pôr no lugar. Mudaram ao meu irmão a fralda com as mãos frias. Mãe, eu disse-lhes que o menino era meu. E agora, quando ele procura os teus seios, no meu corpo sem formas, Cubro com o teu véu os meus cabelos e canto-lhe baixinho canções de açúcar. Não sei que idade tenho, mãe, mas oxalá eu nunca tivesse largado a tua mão. Obrigada. Obrigada, obrigados todos, querida María Rosario, moitas grazas tamén, amigo Xavier, grazas a ambos os dous polo esforzo que sabemos que fixestes para vir aquí, en tren dende Vigo, conducindo dende Lisboa. Grazas, por suposto, a quen sostén este ciclo a pesar de todas as dificultades, o Concello da Coruña e o seu Servizo Municipal de Bibliotecas, o Centro Ágora, María Esperón, Cristina Meijeiras, Diego Maseda, Adrián. Grazas tamén ao noso técnico Óscar Domínguez e á Axencia G, Sandra e Alberto polo streaming. Pero por enriba de todo, sempre moitísimas grazas a todas e a todos vós, público que nos agasalla coa súa presenza e tamén público virtual a través do YouTube e da web das Bibliotecas Municipais da Coruña. Grazas por seguirdes demostrando este apoio irredento á cultura que segue a ser segura e grazas a esa lealdade apaixonada. Na nosa alianza coas librarías de barrio, hoxe é Sisargas, dende as Atochas, quen pois vos pon doado que poidades levar asinado un exemplar das obras do noso convidado e convidada. Hai varios libros de Xavier, hai tamén libros traídos dende Lisboa de Rosario Pedreira, mesmo hai unha oportunidade bárbara, isto xa é unha opinión persoal, dunha plaquette maravillosa bilingüe. Bueno, é unha oportunidade que non se encontra todos os días. Grazas a Roberto, que andará por aquí ou ao outro lado da porta por deixarnos curiosear entre eses títulos. Aquí remata, tras o parón do pasado curso por mor do confinamento, a edición, como dicía, xa dende outubro, de Poetas de Inversos máis complicada e adversa da súa historia, pero que conseguiu completarse. Grazas unha vez máis por ternos axudado a non tirar a toalla. Sigamos alimentando a esperanza, saiamos xuntos desta pandemia, coidádevos moito, gozade do verán canto poidades e ata volver vernos no vindeiro outubro, despidámonos aínda de Xavier e de Rosario con este grande agarimoso aplauso. Ponédevos de pé para recibir o voso aplauso, si sodes tan amables, Xavier. Aí está. Moi ben. Fantástico. Moi bos poetas, moi bos poetas. Moi ben.